se retoma a actividade comercial que ten moito que ver coa reactivación do consumo, ten que ver, moito que ver cos hábitos que sempre tiñamos e que empezamos a recuperar, e isto é un magnífico sinal. Falando coas persoas que veñen aquí tradicionalmente, pois se van acostumbrando pouco a pouco a esta nova realidade, o que celebran e que podamos volver outra vez a retomar a actividade de subasta aquí, que xa digo tanto como decir que todo o que ten que ver con o noso sector primario, todo o que ten que ver cun sector tan importante como é a cría de ganado vacún para carne, volve a empezar outra vez. Para pequeñas ganaderías, que es donde va el supermercado. Y como se sacaron de las ganaderías, se fueron sacando, no estuvo la cosa parada.